Ben, moi boa tarde. Comenzamos a sesión ordinaria correspondente ao mes de xullo 2021. O primeiro punto de orden do día sería a aprobación da acta 8/2021 do Pleno da sesión celebrada o pasado 24 de xuño de 2021. Como é gravada, entendo que votos a favor. Queda aprobada por unanimidade e pasamos ao punto de orden do día número 2, que é a aprobación inicial do expediente de crédito extraordinario 2/2021. Ten a palabra para explicárnoslo o voceiro de Facenda. Vale, moitas gracias. É un procedimento de xeración de expediente de xeración de créditos para atender dúas necesidades, o transporte urbano, o transporte local, municipal, por unha parte, e os bonos para incentivar o comercio, por outra parte. No expediente están as cantidades e todo isto foi visto na Comisión de Facenda. Na Comisión de Facenda foi visto, foi explicado e foi, creo, apoiado por unanimidade. Vou darvos así un pouco o detalle do expediente. O expediente vai á cantidade de 25.500 euros. Estes 25.500 euros van contra os ingresos do remanente positivo de tesourería de 2020. Inda resta remanente positivo despois desta operación. Estes 25.500 euros distribúense 7.500 para o transporte municipal logo do acordo que houbo entre o Concello e as empresas de transportes para reanudar o transporte municipal, sen presuízo de que o servizo de transporte asa que levalo no seu momento a un concurso licitación. Pero, en principio, acordouse, en canto non sale o concurso, acordouse coas empresas colaborar económicamente co servizo a fin de que o servizo este en marcha. Estes 7.500 euros atenden á anualidade que resta do presente ano 2021. E despois o que é os bonos ao comercio, a cantidad que se propón para converter en bonos son 15.000 euros e estimouse dun xeito alto, estimase que os gastos que pode ocasionar a xestión destes bonos ande por riba dos 2.000 euros. Entón, por prudencia, puxéronse 3.000, inda que se estima que non chegue aos 3.000. Os gastos que se prevé que vai haber pois son gastos de xestión do propio procedimento de bonos e os gastos bancarios que orixina a xestión dos bonos a través de tarxetas Monedeiro. Entón, o que se vos propón é aprobar este expediente de crédito que atende o que se vos está dicindo o transporte municipal e os bonos do comercio. Entón, a proposta de acordo sería aprobar inicialmente o expediente de crédito 2021, 7.500 para transporte, 18.000 para bonos ao comercio, dos cales 15.000 son para bonos, 3.000 para gastos, en total 25.500 euros. Os ingresos para este crédito proceden do remanente de tesourería para gastos xerais, co cal o remanente queda disminuído en eses 25.500 euros.
expoñer a público e, bueno, no caso de que non houbera reclamacións, pois considérase definitivamente aprobado. E, bueno, importante anotar que hai un punto cuarto polo cal, unha vez aprobado este expediente, vaise proceder a unha transferencia de crédito a partida da cal se sacaron os 7.500 euros para facer a axuda económica ao transporte municipal. O transporte municipal acordouse a axuda, houbo xa que transferir parte da axuda e iso foi con cargo a unha partida do orzamento que ora temos que repoñer. Por iso vai o punto cuarto: coa entrada en vigor desta modificación procede a anular a transferencia de crédito 27-2021 relativa á chega municipal á concesión de transporte e repoñer na partida na que se sacou, repoñer eses 7.500 euros. E nada máis. E unha vez aprobado polo Pleno, comunicar a intervención para que continúe co expediente, non? En principio, nada máis. Lembro eso que foi a comisión, que foi apoiada, penso que por unanimidade, e en principio nada máis. Moitas gracias. Ten a palabra o voceiro de Rianxo en Común. Grazas, alcalde. Nós, efectivamente, manteremos o sentido de voto xa expresado na comisión, mas iso non resta de que teñamos que facer un par de apreciacións sobre esta cuestión. Empezando polo propio procedimento, nos pensamos que o lóxico sería a estas alturas de ano que estas dúas cuestións estiveran xa recollidas nun orzamento aprobado para o que resta de ano, tanto a cuestión dos bonos como a cuestión do transporte, mas atopámonos con que a finais de xullo estamos con un crédito extraordinario no canto de estar traballando sobre uns orzamentos aprobados. Temos por diante agosto que non hai pleno, cando menos se nos temos en conta os plenos ordinarios, estaríamos falando de finais de setembro. Agardo que poida ser antes, aínda que ben é certo que o ano pasado a estas alturas xa nos dixían que non tiña sentido aprobalos. Outra cuestión é relativa ao servizo de transporte de viaxeiros. Unha vez que este crédito vai permitir a continuidade do servicio, cando menos ata final de ano, o lóxico sería que dunha maneira inmediata ou a maior brevedade posible se convocara a Comisión de Servizos á Cidadanía para abordar a licitación do servicio, para que houbera un diálogo cos grupos da oposición para ver como se licita ese servicio e abordar aí propostas que no pasado temos planteado en relación a él. Ata o día de hoxe, a pesar do que pasou, non foi convocada esa comisión e se pediu a opinión dos grupos. Entendemos que a partir de agora eso debería ser de outro xeito. E por último, a última apreciación que queríamos comentar é relativa aos bonos. Nós, dende Rianxo en Común, levamos moito tempo asistindo como conxunto da cidadanía a unha constante erosión do tecido comercial e empresarial do noso municipio, unha tendencia que, por outro lado, se veu agravada a consecuencia das diferentes medidas que no último ano e medio foron adoptando as diferentes administracións co obxectivo de frear a propagación da COVID-19. Mais xa antes da aparición da pandemia, en outubro do ano 2019, nunha xuntanza con representantes dos comercios rianxeiros, en que tamén estaba presente o Goberno, presentamos a proposta de activación dunha campaña de bonos para incentivar o consumo no comercio local, pero a proposta daquela non atopou acollida no Goberno. A obrigada paralización de boa parte dos sectores económicos durante os meses de marzo e abril do ano 2020, así como a paulatina apertura de establecementos cara a aquel verán, con importantes restriccións, causou importantes perdas para moitos autónomos e pequenas empresas, particularmente para as relacionadas co pequeno comercio e ca hostalería.
Neste contexto, unha das primeiras propostas que, xunto con outras, puxemos encima da mesa para tratar de superar tal situación foi, unha vez máis, a activación desa campaña de bonos. Así, en xuño de 2020, presentamos unha moción con esa finalidade. Tratábase de protexer o interese xeral da veciñanza de Rianxo apoiando aos nosos autónomos, microempresas e pequenas empresas, así como aos traballadores por conta allea vinculados á actividade comercial, hostaleira e de servizos do noso municipio, contribuindo a minimizar o impacto da crise económica provocada polo coronavirus e contribuindo tamén a unha reactivación da nosa pequena e mediana economía. A moción que presentamos propoñalle ao Pleno a adopción dos seguintes acordos: creación dunha liña de bonos que os veciños e veciñas poidan adquirir, un por persoa como máximo, por un importe de 20 euros e mediante os que se poidan contratar servizos ou mercar produtos por un importe de 50 euros nos establecementos do Concello que desexen sumarse á campaña. Os 30 euros de diferencia serían sufragados polo Concello. A moción a que aludo nunca chegou a debatirse no Pleno por unha razón que aínda a día de hoxe descoñecemos, mas logo de insistir moito sobre ela, por fin vimos na comisión, nunha convocatoria da Comisión Informativa de Desenvolvemento Local e Emprego, convocada en novembro do ano 2020, un punto na orde do día no que se aludía a esta cuestión. Todo o debate en torno á proposta pechouse por parte da conselleira da área xustificando, aínda sen aportar ningún dato nin informe que avalara a súa postura, que a nosa proposta era pouco efectiva e carecía de legalidade. Nós seguimos insistindo na necesidade de botar a andar a campaña como en tantos outros municipios galegos se fixera. Unha iniciativa como esta da que falamos, mas non volvemos a ter noticias de vostedes en relación a este tema, ata a semana pasada. Atopámonos en aviso previo cunha rectificación que saudamos e que estamos convencidos de que será beneficiosa para os nosos autónomos e comerciantes, para a nosa mediana e pequena economía e, por extensión, para toda a veciñanza de Rianxo. Lamentamos únicamente que perderan e que lles fixeran perder a moitos deles máis de un ano e medio sen motivo aparente, á vista de que hoxe sairá adiante esta cuestión. E pensamos que é só por non querer escoitar as propostas da oposición e nomeadamente os do grupo que eu aquí represento. Nada máis e moitas gracias. Boa tarde a todos e a todas. Nós estamos de acordo, entendemos que gracias a que temos o remanente positivo, pois podemos facer esas aportacións a programas ou iniciativas que nos parecen necesarios do transporte, máis esta partida que se está habilitando para tratar de poñer en marcha os bonos de axuda para que incentivar a compra nos comercios locais. Eu creo que un día xa lle dixen en privado, pero agora vou dicir en público. A min dame igual de quen é a idea. O importante é que sea boa e pode ser levada a cabo. A razón de que estes bonos non, a partida non decidíramos a todo agora, pois habilitar a partida e depois darlle forma, que ainda hai que preparar as bases para que isto, sea regulado, na cal participarán, por suposto, que vamos a facer unha comisión para que entre todos saquemos a mellor maneira de que sea repartida. Supoño que haberá maneira de regulalo para que, na medida das posibilidades, a maioría dos comercios se vexa beneficiado pola compra polo uso de algún deses bonos. Eu quería dicir que, claro, os recursos, eu xa dixen moitas veces, e vamos a dicir que sempre digo o mesmo, os recursos son limitados e nós entendíamos que estábamos a facer aportando recursos de todos parecíanos que era interesante, xa antes teño dito, creo que en público nunca o dixen, que o feito do comercio online era necesario no noso século, e fíxonos ver o que vostede fixo referencia á necesidade e a obrigación que tivemos, por desgracia, pola pandemia, de estar pechados nas nosas casas meses. Entonces, veuse que era necesario, ou parecíanos, que houbera en Rianxo un escaparate virtual que permitira a xente dentro da súa casa, a xente de Rianxo, e, por suposto, a xente do mundo inteiro que pudera ver o que actividades económicas se poden ou hai en Rianxo, que é de decir, e temos que decilo, hai moitas, diversas e interesantes. E no interesante que sean esas actividades, pois serán
máis atractivas para que a xente compre nelas. Entón, parecíanos que estábamos a contribuir a que exista esa plataforma de compra online, que pode ser compra online, pero a mí gustame presentala primeiro como un escaparte virtual que lle permite ao dono ou dona do establecemento, de comercio, de servicio, do que sea, de proxectar a súa tenda virtual. Eu creo que debería ser valorado como tes unha tenda física e, ademais, permítenche ter unha tenda virtual, que é podes potenciar a túa imaxe desde ali, os teus produtos, e incluso diría máis, efectivamente, o comercio virtual externo é unha amenaza, pero eu creo que dentro das amenazas podense ver tamén algunhas oportunidades. Eu sempre o digo, permíteche que eu poda ver determinado produto que podan ter nunha tenda de Rianxo e permíteme contactar, ver se terían a miña talla, por exemplo, a mellor non teñen o color que eu necesito, pero se teñen a talla, permíteme mirar que me queda cómoda e ben, e se en 2 días ou así me traen o color que eu prefiro, pois xa tengo a compra. Entón, eu quero que se vexa como oportunidade e gustaríame que todas as actividades empresariais de Rianxo se animaran a formar parte dese escaparate, que non lles costa nada. Está confeccionado segundo as medidas que nos parece que necesita o comercio que nós temos neste momento, e que, ademais, tamén hai que decir, é dinámica, porque a medida que van surxindo algunhas dificultades, pois van modificando. É bueno, que pode, se lle queda, eu sempre podo facer unha comparación a unha prenda de vestir. Se ves que se tasca, pois soltalle, vais adaptando. Creo que eu non sou entendida en ferramentas dese tipo, pero xente que a analizou pois di que non ten nada que envexar a calquera outra que vostedes podan ver por aí. Entón, eu quero facer unha defensa, por suposto, deste grupo de goberno, desta concesionalía, en que fixo unha aportación, ou xa no último pleno se habilitou unha partida, ustedes recordan, de 20.000 para asegurar que esa ferramenta que está ao alcance de todos os que queiran e todas, pois se sirvan dela, axuda a dinamizar e xa digo, a facer mostrar que dentro da súa casa, onde se queira mirar, podan consultar que cousas se poden comprar en Rianxo, ou servicios, ou o que sexa. Bueno, na medida das posibilidades, tamén hai que contar que, compartida tamén deste orzamento, que, bueno, ainda que non recoñezo que debía que estar un orzamento, pois suele ser a medida a principios de ano, donde ti elaboras un documento que é estimativo de cousas, é verdad, o documento máis importante, porque ali ve onde ti vas querer invertir e que cousas lle das prioridades. Podíamos ter un orzamento e surxir unha idea como esta e ter que facer o mesmo mecanismo de crédito extraordinario que nos estamos facendo neste momento. Quero dicir, é importante, moi importante o orzamento, por suposto, pero non ten nada que ver con isto, que o importante é que teñas unha partida de un remanente ao que poder cargar isto. Quero dicir, iso é realmente importante tamén. Bueno, quero dicir, non é que non se estivera facendo nada. Bueno, pois agora, a estas alturas, e podendo habilitar unha partida, pois vamos a intentalo. Ojalá eso fora a solución, por suposto. Usted pon nas miñas palabras cousas que eu dixen, bueno, non sei se dixen ilegal, eu ao mellor eso dixeno porque eso foi despois dun comentario que ao pechar a comisión, a secretaria de antes, bueno, a nosa secretaria, pero que está en Comisión de Servicios, dixo que, bueno, non era así tan fácil como nos parece a xente que é xuntar os cartos e repartilos, non? Eso supón unha retención ao IRPF de cada un, bueno, todo eso, que vamos a intentar facelo con todas as garantías legais, por suposto. E, como digo, participarán nelo e verán que vamos a facer. E xa digo, esa partida, ojalá sea a solución, ou polo menos axude a paliar algo, por suposto. Eu simplemente quero dicir eso. Parece que vostede o seu discurso é que non se fai nada. Home, non se fai, poderíase facer moitísimo máis se tuvera, volvo a dicir, e usted repetiramo despois, a varita máxica para facelo. Inténtase, por suposto, con todos os medios ao noso alcance de facelo. Eu, simplemente, a efectividade do que vostedes levan defendendo, e acaba de defendelo aí con toda a historia na que vostedes a pediron, verémola despois. E nada máis.
Nós, en principio, imos apoiar a medida, evidentemente, porque xa se falou no outro pleno en condicións suficientemente entendidas por todos que estamos presentes no pleno. O que non me parece normal para presentar a moción é, leo textualmente, actualmente non se coñece o importe deste custe, pero tendendo as convocatorias de outros concellos, podes estimar un máximo de 3.000 euros a confección dos distintos formación dos bonos. Se hai un bono, se hai un presuposto de 15.000 euros para solventar o tema das axudas en bonos, é fácil saber cantos o bono a tanto diñeiro, tantas tarxetas, tanto diñeiro, punto, sin máis. Penso eu, non sei que aquí a tesoureira, a interventora pode falar mellor que do tema este. Respecto á intervención da señora teniente do alcalde, é que seguimos dándolle voltas ao mismo de sempre. Isto estendeuse no tema da plataforma. Nós aquí estamos falando exactamente da aportación para aprobar este crédito de bonos. O outro sobraba. Sobraba, sin máis. Estamos falando desto. Nós, sin máis, imos aprobarlo. Ben, eu un pouco clarexar cando se fala de non se coñece é referido exclusivamente aos gastos de xestión que se fala dun máximo de 3.000. O resto sí que está claro, vanse destinar 15.000 euros a repartir nos bonos seguindo un dos modelos que os diferentes concellos implantaron e que pasa sobre todo por un modelo onde se vincula unha tarxeta moedeiro xestionado por unha entidade empresarial e unha entidade bancaria. Cando se fala de que non se coñece, que a día de hoxe aínda non se habilitou e non se procedeu a ver efectivamente hasta onde vai chegar os gastos, que se estima que poidan ir até 3.000 euros. Por iso se fai unha referencia un pouco inconcreta a ese importe de gastos de xestión. Esta medida foi falada e foi discutida cos colectivos empresariais de Rianxo, a Asociación de Empresarios, colectivo Somos Rianxo, donde acabamos un pouco de acordar a implantación desta cantidade e desta medida, efectivamente, para ver o alcance. Cando facía referencia a concelleira eu non diría ilegalidade, porque non sería tal, pero sí que hai informes de intervención, informes de diferentes concellos, con independencia de que dean ou non a axuda, pero sí que sinalan que realmente as competencias de dinamización do comercio, dinamización da actividade e implantación de axudas deste estilo non están en moitos casos reservadas ás entidades locais, senón que principalmente esas capacidades están noutras instancias como podría ser o Estado, que traspasa fondos ás autonomías para implantar medidas, nunha cadea lóxica que a día de hoxe todos sabemos. O Estado traspasa as autonomías poñen en marcha determinadas campañas. Ás veces súmase a Deputación, como é o caso de PEL Reactiva, tamén con campañas de incentivo para o consumo, de incentivo como é o PEL Reactiva para o pequeno comercio, para paliar as pérdidas, de alguma maneira sempre obrigando, entre comillas, a explicar onde radicaron as pérdidas, porque realmente, efectivamente, hai comercios que perderon e outros comercios non perderon. Comercios que foron obrigados a pechar e outros comercios ou outras empresas que non pecharon. Con isto quero dicir que, efectivamente, cando se dá esa información, sí que hai unha resposta negativa de algúns servicios de intervención e de algúnas asesorías xurídicas a que os concellos, falaba de que hai concellos que implantaron e outros moitos concellos non implantaron ninguna, limitáronse a deixar que abriran os locais e ao final tamén foi refrendado nas eleccións. Por exemplo, a Comunidade de Madrid, por exemplo, que basicamente non puso en marcha axudas directas ao pequeno comercio, pero sí que mantivo aberto e a eles resultoulle ben así. Nós, efectivamente, reflexionamos coa axuda tamén dos colectivos empresariais e foi un pouco que nos
animou a poñer en marcha esta campaña de bono comercio que valoraremos o remate dela pois un pouco as conclusións que dan. Con iso entendemos que non se vai solucionar, evidentemente, de todos os problemas, que son bastante máis profundos. Algúns deles non teñen nada que ver coa COVID, teñen que ver con outras cousas, entre outras, pois a ameaza do comercio electrónico, e eu entendo a disquisición da concelleira, facendo referencia a unha medida que ao longo destes 2 últimos anos prácticamente implantaron todas as asociacións de comercio, as que se acolleron boa parte dos comercios en mellor ou menor medida, moitas empresas, xa digo, ás veces recurrindo a portales de marketplace, outras colgando nas redes os produtos, vendendo directamente, pero a maioría, e iso se pode ver en calqueira que lea a prensa, empresarios individuais, empresarios a nivel colectivo, empresarios asociados, etc., mencionan sempre entre as estrategias para facer frente á COVID e as estrategias da globalización do comercio, todas mencionan facer uso das redes. O sea, non é un invento de Rianxo, non é un invento da ARE, nin é un capricho, nin é nada. É que todas, absolutamente todas, usan a rede como escaparate, como plataforma de venda algunhas, outras como escaparate. Ninguén renuncia a iso. E iso podémoslo ver en moitísimas entrevistas que se fan a diario a todas as asociacións. As asociacións en masa desta comarca apostaron por ferramentas online. O sea que non somos raros, non somos os únicos. Todas apostaron por iso. E algúns que non apostaron polo marketplace ou esa plataforma de venda directa online, todas están usando ou Facebook, ou Twitter, ou Instagram, ou TikTok para poñer os seus anuncios dos seus produtos, buscando chegar un paso máis alá, buscando que coñezan o que teñen os pequenos comercios, e outros vendendo directamente a través da rede. Pero que se é así, En todo caso, está a proposta sobre a mesa no que ten que ver con isto, esperamos que funcione, e para iso se fai esta proposta da man dos 2 colectivos de empresarios con que finalmente acabamos falando desta proposta, e oxalá pois funcione xunto a outras ferramentas que están en marcha, outras medidas tamén que ás veces non teñen que ver, como pode ser a dinamización turística ou a aposta tamén pola cultura para axudar a crear ese ambiente en Rianxo de verán, de compra, de optimismo, de busca pois de recursos que cheguen ao noso concello para que todos se beneficien diso. E son sempre medidas que son positivas e van nesa liña de traballo. E no que atinxe a segunda parte ou a primeira que viña, que o que ten que ver co transporte, ben, estamos agora en disposición co servizo restablecido de poder falar de outras cousas, dun servizo que é deficitario, evidentemente, e que precisa o apoio económico, que foi o que se buscou con esta proposta que hoxe ven, que foi obxecto xa no seu momento pois, dun contrato menor para buscar paliar as deficiencias ou a falta de viaxeiros e viaxeiras que teñen os servizos de transporte. Está traballando a par unha empresa para botar unha man os servizos de intervención e xurídicos do Concello dunha posible contratación para dar cobertura ao longo de anos do que poida ser o traballo en prol do mantemento do transporte público. Evidentemente, se agora co transporte que existe, coa rede que hai local, as viaxes que hai, xa é deficitario, non é difícil anticipar que os traballos da empresa van concluir que é necesario unha chega económica importante para respaldar non só o transporte local nos termos actuais, sino que calquera modificación ou calqueira ampliación de servizo, léase polas tardes, léase en fin de semana, léase o que queira, ampliálo xeográficamente, vai traer consigo unha maior achega municipal. O que hai que comprometerse e non mandar mensaxes, ás veces tamén estranas, de que podemos baixar moitísimos impostos porque isto vai haber que pagalo.
todas as ilusións que poidamos querer trasladar a xente de que vamos ter un servizo multiplicado, máis amplo, mañán, tarde, 2, 3, 4, 5 autobuses máis, isto vai haber que pagalo. Porque xa agora ten moito déficit. Agora estamos falando dunha media, pois igual de 5 viaxeiros, 5 persoas que son as que suben ao autobús. Vale? Entón, o resto, hasta que sea cubrir os gastos desa viaxe, alguén a ten que pagar. E vai ser mediante impostos, e vai ser sacar dos orzamentos municipais. Entón, non nos chamemos a que podemos facer o círculo cadrado e excluir esta realidade dun transporte público que é financiado, e non só vai ser financiado en Rianxo, sino de que vai haber que financialo con fondos e financian en Compostela, financian en Vigo, financian na Xunta de Galicia o transporte xeral que acaba de sair a concurso, etc. etc. Todo é financiado. Non nos fagamos a ilusión de que aquí vamos crear unha cousa que non. Vai haber que poñer cartos de todos e todas para financiar os autobuses. E cantos máis autobuses que iramos poñer porque nos parece necesario, etc., etc., temos que estar convencidos de que o facemos porque vai haber que poñer fondos. Entón, apoiemos, efectivamente, pero tamén pensemos de onde van vir eses fondos, porque vai haber que acompañar esa medida. Aquí vai unha cantidade para estes primeiros meses, coa idea de que se poida ampliar e esteamos, pois, de algún xeito, cubertos un ano, mentres redactamos os posibles pregos, mentres falamos de ampliación das concesións, mentres a empresa continúa a traballar na dinámica de crearnos ou de axudarnos no que é a toma de decisións, viaxes, kilómetros, custe dos transportes, custes laborais, custes financeiros por viaxe, etc., etc., e que poidamos plantexarnos canto nos costa ampliar unha liña máis, canto nos vai costar poñer un servizo de tarde, por onde, etc., etc. Eso todo vai estar sobre a mesa para axudarnos na toma de decisións e para que sexamos conscientes, cando digamos 15, 20, 40, 50.000 euros, 60.000 euros, que saibamos a que nos estamos a referir e que teñamos a conciencia de que efectivamente temos un transporte absolutamente que defendemos desde o propio grupo de goberno, entende que é absolutamente necesario. Eu creo que compartimos todos a necesariedade dese transporte público a maiores do que existe as líneas concesionadas pola Xunta, que son absolutamente necesarios as líneas que temos. Eu digo que sí, vale? Creo que o grupo de goberno di que sí, pero que seamos conscientes de que iso leva para ello unhas medidas económicas que hoxe, en parte, se traen aquí coa idea de volver ao cabo dun tempo cos deberes feitos coa axuda desta empresa que mencionaba antes para ter deseñado realmente o custe e ter a conciencia todos e todas de canto financiamos e como financiamos e hasta onde podemos chegar, e que sexamos conscientes diso, porque senón estaríamos sempre falando. Todos queremos, evidentemente, transporte, pero temos que enfrontarnos tamén aos datos. Entón é importante que, cando tomemos as decisións en favor disto, que todos sexamos conscientes de onde veñen e como estamos financiando, e tamén ser conscientes tamén do número de viaxeiros o que estamos aspirando nunha deriva que efectivamente se está dando, que é, en xeral, unha merma xeralizada non só en Rianxo, unha baixa importante do número de viaxeiros do transporte público nos últimos anos. Podemos entender que a COVID neste último tempo, pero tamén antes da COVID tamén se estaba dando unha rebaixa por outras circunstancias máis sociolóxicas ou de modificación do hábitos, etc., etc., ou se cadra, pois tamén poñer sobre a mesa a posible deficiencia de algunha das líneas para explicar a rebaixa ou a baixada de viaxeiros e viaxeiras que trae como deriva que cada vez hai menos viaxeiros e menos ingresos, polo tanto, máis suplemento que facer fronte desde o Concello. Pero que sexamos conscientes todos de que ven de aí, non? Ben, pasamos a votación. Votos en contra, abstencións, votos a favor. Queda aprobado por unanimidade este punto do aprobación inicial do expediente de crédito extraordinario 2/2021. Ben, pasamos a dar conta das resolucións da Alcaldía ata da Xunta de Goberno.
As resolucións son as ditadas desde 1/6 de 2021 ao 30/6, son os números 458 a 563, e logo actas da Xunta de Goberno, que son 2 sesións ordinarias, o 3/6 e o 17/6, a 10 e 11, respectivamente. E pasaríamos agora ao apartado de mocións. Unha primeira do Grupo Municipal de Rianxo en Común, relativa á dotación e posta en funcionamento do centro de día. Falado con eles, acordamos pospoñela para un pleno vindeiro, para abordala, e pasaríamos ao número 5, que é a moción do Grupo Municipal de Rianxo en Común, relativa á extensión do servizo de hospitalización a domicilio. Entramos, como sempre, unha pequena exposición, votación da urxencia e continuamos o seu debate. Ten a palabra o voceiro de Rianxo en Común. Grazas, alcalde. En canto á defensa da urxencia, moi brevemente, o servicio coido que é por todos coñecido, e tamén por todos coñecido que en Rianxo seguimos sin telo, e os pacientes que o necesitan siguen sen poder acollerse a él, e van pasando os anos, e van pasando as promesas, e os servicios segue sen chegar. Entón, por eso pensamos que é pertinente abordar esta cuestión. Nada máis, gracias. De acordo, votos a favor da súa tramitación. Por unanimidade, continúa coa moción. Grazas, alcalde. Ben, o servizo de hospitalización a domicilio é un servizo que consiste en achegar os coidados de rango hospitalario ao domicilio do paciente de xeito efectivo e seguro, é dicir, sustituye o hospital naqueles pacientes para que, pola súa enfermidade ou evolución, o domicilio en réxime de hospitalización é a mellor opción asistencial. Os pacientes que poden beneficiarse do servicio son pacientes que, tras un procedimento cirúrxico realizado no hospital que precisa unha atención que, polas súas características, inicialmente non é asumible no ámbito da atención primaria da saúde, e pacientes con patoloxía médica aguda, como, por exemplo, enfermidades infecciosas que precisan antibióticos intravenosos ou con tratamentos antineoplásicos, crónica, agudizada ou avanzada en pacientes paliativos. Este servicio, que se presta dende os principais hospitais do país, non chega a Rianxo por atoparse o noso consello fora do radio establecido en torno aos puntos de referencia máis próximos, que no noso caso son o Hospital Clínico Universitario de Santiago de Compostela e o Hospital do Barbanza. Así, aínda que a distancia que nos separa destes dos puntos é mínima, o rango fixado impide que se incluya o noso municipio neste servicio tan necesario, tanto para o xente doente como, incluso me atrevería a decir, principalmente para os seus familiares ou persoas que os teñen que coidar. Se ben, un dos obxectivos da coñecida como estrategia ADO iniciais do servicio 2019-2023 era de achegar o servicio a toda a poboación, e se fixeron algúns esforzos neste sentido, como a recente convocatoria para a inscripción de aspirantes nas listas para a formalización de nomeamentos estatutarios temporais de persoal médico de hospitalización a domicilio no ámbito das institucións sanitarias do Sistema Público de Saúde de Galicia, a resolución que se cita no texto. O certo é que, a día de hoxe, aínda municipios como o noso seguen sen poder beneficiarse do servicio e moitos veciños seguen padecendo as complicacións propias de terse que trasladar ao centro que lle corresponda cando se poderían evitar. Esta moción que traemos, ou unha semellante, xa foi abordada por este pleno e aprobada, presentada daquela polo Partido Socialista. O Partido Socialista tamén levou esta cuestión recentemente ao Parlamento gallego, e tamén nós a quixemos traer aquí en diálogo con persoas que lamentablemente están sufrindo esta situación nas súas casas. Esta situación, refírome á falta deste servicio e a non poder beneficiarse del, tendose que trasladar aos distintos centros de atención. Por todo o anterior, o Grupo Municipal de Rianxo en Común somete á consideración do Pleno os seguintes acordos. Instar a Consellería de Sanidade a que habilite temporalmente o persoal necesario para extender o servicio de atención a domicilio a Rianxo antes de que finalice o 2021. E, por último, trasladarlle este acordo aos grupos parlamentarios do Parlamento de Galicia. Nada máis e moitas gracias. Gracias. Por suposto que nos parece importante que todos eses servicios dos que disfrutan ou din que tiñamos que estar disfrutando xa todos en calquera sitio de Galicia onde vivas,
porque nos parece importante. Eu creo que sabémolo, pero só sabemos cando realmente estamos no caso, e nos aquí estamos para poñernos no sitio de todos e cada un dos que podan ter esa situación na que, por suposto, donde mellor se están na casa e se necesita un tratamento que xo ten que prescribir ou dar un profesional, pois debería de telo, quer dizer, non ten por que ser excusa ou non debería de ser excusa o radio ese de 25, non sei cantos kilómetros son, porque no século no que estamos eu creo que eso dos kilómetros non ten sentido. Fixo referencia xa vostede a que o Grupo Parlamentario Socialista ten presentada diante do Parlamento unha proposición non de lei, máis unha pregunta, donde, ali pidemos que porque creo que unha das áreas das que non conta ten esas anomalías de que hai sitios por estar a máis dese radio do que falamos, pois non conta con ese servicio. Pretendemos que a totalidade da nosa área sanitaria de Santiago e tamén do Barbanza teña o antes posible este servicio, sobre todo porque, é verdad, necesitamos ser cidadáns todos iguales. É triste estar no hospital e dicirche que poderías ir para a túa casa se dispuxeras deste servicio, e nós, ata o de agora, non podemos. Así que temos que loitar para que canto antes se poida ter. Nada máis. Nós, en principio, íamos a decir aclarar un par de cousas. Primeiro, ya que hai un punto que non é certo. Non son 30 km, son 25. Do municipio que hai aquí, hai poucos sitios que se acompañen, incluso desde Barbanza, que remitímonos ao punto máis preto de aquí, 25 km. Non son 30, vou repetir outra vez. Pero mire, o tema do vado é un tema que xa falamos usted, eu e Mariano en algunha ocasión. De feito, acórdese que deu a falar de unha situación personal. No 18 de febrero deste ano, leo textualmente, é un correo, un mail que lle mando a señora gerente. Digo, el asunto comentar é ver estudiar a posibilidade de incorporar o dependiente ao Hospital de Barbanza a Rianxo. O caso que temos varios casos que se ven beneficiarios da asistencia por parte de ADO, oncológicos terminales con ulceracións, tetraplégicos, etc. Non solamente infeccións, nin poñer antibiótico pode poñer en calquera casa, vale? Debido á distancia que nos separa do clínico, creo que sean subsidiarios de atención por parte do Servicio de Hospitalización de Domicilio de Barbanza, porque te ruego valores e estimes esta posibilidad. A resposta media hora máis tarde foi: buenos días, lo vemos, me parece moi buena idea. Fai exactamente un mes abreuse o listado para incorporar xente ao ADO. Unha vez que haya xente no ADO, isto vais a activar. Esa é a promesa ou o compromiso da gerente, comigo en personal. De acordo? Entón, tan pronto este a cousa activada, supoño que non haberá problema, pero desde o momento que a mí me din que eu teño que falar con un médico de ADO para pedirlle personalmente o favor de que me veña aquí, si quere, e os dous médicos que hai en Barbanza, dinche que non, que eles se limitan debido á cantidad de área que teñen que cubrir, que non se vai a vir. De acordo? Esa é a historia. Respecto a outras moitas cosas, eu penso que usted tamén debería complicarse a máis a vida en outras cosas, como na súa zona, Araño, en Buía, por exemplo, que tirouse un muro, está sin reparar o muro, está sin tal. Pero o tema do vado, iso é unha cousa, xa non é cuestión xa deste, xa é unha cousa personal miña. Xa yo expliquei, xa yo dixen ben claro a usted. Unha cousa personal miña de conseguir que ADO chegue aquí. Sí ou sí. Vale? Non somos nin bons xestores, nin malos xestores, nada, porque nos deron tempo aínda. Pero con tempo a mellor podemos ter suerte. Dudo moito, pero bueno, podemos ter suerte. Pero o que se trata é de traballar. E como dixen desde o principio, é de traballar por Rianxo. Non andar criticando, facendo. Non hai xente para traballar. A xente non quere vir. Hai 50 sitios onde hai plazas libres e a xente prefire ir para outros sitios. Punto. E usted non pode obligar a xente, nin o señor alcalde, a vir aquí porque non queren vir. Hai sitios libres
en Santa Comba, sitios libres en Muros, en Esteiro, en Ordes, en Outes, 50.000 sitios. Pero mentre non se podan cumprir, a ver se temos suerte que a xente que se apunte á nova lista de ADO podanse incorporar xente para aquí. Pero mentre é imposible. Eu non podo facer majas, por moito que queira vostede, da película que montou usted onte, por exemplo, ali, sendo que non hai xente. Non, a xente non hai xente. A xente marcha para Noruega, cobrando un sueldo cojonudo, a xente marcha para Inglaterra, cobrando un sueldo cojonudo, para Suecia, etc., marcha para fora. Por qué? Por unha cosa moi simple, porque prefiren eso, cobrar mellor sueldo que estar aquí. E onde usted se queda 5 anos ali, e aos 5 anos usted ven con un pastón para casa. Esa é a diferencia que hai. Sin máis. Nós, en principio, ímos a abstenernos mentre non teña o resultado das conversas ca gerente. Ten a palabra o voceiro do BNG. Ben, o problema que estamos a tratar efectivamente é un problema moi sensible porque é humano e porque efectivamente está afectando a persoas e a familias que están en situación de enfermidade, que están en situación ademais de enfermidade pois a mellor grave ou incluso de enfermedade de tratamentos paliativos. Entón estamos diante dun asunto importante, pero tamén dun asunto con importantes repercusións. Entón, a hora de poñer en marcha o servizo que se está reclamando, creo que, aparte de pedir o poñer en marcha o servizo, debemos pedir unha boa calidade do servizo. Non sexa que pola premura, pola urxencia e por ese... Non, pois resulta que o que facemos é, en vez de poñer un servizo que alivie a situación do enfermo ou da enferma e alivie a situación da familia, en vez de aliviar, creemos máis dificultade a esa situación. Entón, eu creo que nos ten que preocupar efectivamente que se faga canto antes, pero sobre todo que se faga con calidade. Que se faga con calidade que leve seguridade aos enfermos e ás familias. E iso supón, na miña opinión, tamén preocuparse, dende quen trae as iniciativas, preocuparse pola índole do propio problema, polas circunstancias do propio problema, parte delas estánse comentando agora, pero tamén preocuparse polas distintas iniciativas que xa se están realizando e que se están realizando e que son coñecedoras da dificultade. Nomeouse a iniciativa do Grupo Parlamentar do Partido Socialista, o BNG xa levou, xa presentou, xa foi debatido unha moción igual ou semellante, vamos, en termos parecidos, pero que ademais o Goberno do Concello, dende a Alcaldía e dende a tenencia de alcaldía, están tamén traballando con eso. A parte de estar traballando tamén o portavoz do Partido Popular na súa responsabilidade profesional que ten. Eu creo que axudar a resolver os problemas tamén é poñerse de lado das persoas que están intentando traballar polos problemas. Non preocuparse solo de salir na foto, de salir bonitos e de salir detrás, non? É importante coñecer ben o problema, é importante ver que se está facendo a respecto do problema, non custa nada, antes de facer a iniciativa, señor alcalde, como está este problema que nos preocupa? Señor profesional que está no centro de saúde, como está este problema que nos preocupa? E os demais, non? Porque, ademais, estamos tratando cun problema enormemente sensible, é dicir, cun problema que non valen as premuras de decir resólvase no 2021, non, resólvase con calidade. Se pode ser no 2021, mellor. Pero se para que sexa con calidade temos que agardar o 2022, pois que sexa no 2022. Para que sexa con calidade e para que levemos tranquilidade e, efectivamente, comodidade ás familias. Entón, nós,
imos a apoiar, pero nós tamén pedimos que cando se traian iniciativas que son boas e que son moi dignas de apoiar, que antes se consulte tamén como está, non? Independentemente de que despois cada un presente a iniciativa como queira. Pero, se efectivamente a mí me preocupa o problema, eu debo saber cales son as circunstancias dese problema, que se está facendo desde as diversas instancias e como podo eu apoiar para resolver ese problema. Nada máis. Moitas gracias. Nós imos a apoiar. Moitas gracias. Ben. Sí, antes de que remate. Grazas, alcalde. Empezando por esta última, non é a primeira vez, seguramente non sea a última tampouco, que o portavoz do BNG insinúa a falta de traballo sobre as propostas que aquí traemos. Ainda que empezamos a estar acostumados, agradeceríalle que non continuara por esa vía. Nós non acostumamos a facelo, podemos entrar no debate da proposta, non así do que hai en torno a ela. Básicamente porque aludía vostede a que desconocemos as problemáticas que hai en torno a ela e incluso que non temos interés en conocela. Ni siquiera yo teño que rebatir nin explicarlle situacións bueno, de veciños deste Consello que están necesitados deste servicio e cos que falamos para abordar a proposta. E, ademais, aludía a iniciativas de outros grupos, algunhas foron aquí expostas tamén por min e pola voceira do Partido Socialista, incluso nos puxemos en contacto coa deputada do Partido Socialista con Noa Díaz para conocer a proposta que o Partido Socialista levou ao Parlamento. Desconocemos o traballo que se fixo dentro do grupo de goberno, aínda que non por suposto non o poñemos en cuestión, pero desconocémoslo simplemente porque, como en outras cuestións, non hai diálogo cos grupos da oposición e non porque nós non o pidamos, senón porque non se nos convoca a ter ese diálogo. Eu entendo, ou podo entender, que vostede trate de poñerlle a puntilla ás nosas propostas, pero agradecería que fora noutro tono e non poñendo en cuestión o noso traballo, nin acusándonos de querer vestir traxe e seguir nas fotos coas propostas que aquí traemos, que son, efectivamente, propostas de urxencia, pero non por ningunha outra cuestión que non sea que a xente que está a esperar por ela non ten tempo. Non ten tempo porque está nunha situación moi delicada e as súas familias nunha situación límite en moitos casos. Non hai outra razón máis para justificar a urxencia desa data que poñíamos encima da mesa. Con respecto á intervención do voceiro do Partido Popular, tamén quería facer un par de comentarios, aínda que el ben justificou a situación. A falta de persoal non é porque a xente non queira traballar, a falta de persoal é porque efectivamente noutros sitios as condicións de traballo son mellores, incluso me atrevería a decir que dignas, cousa que non pasa na nosa sanidade, e á vez que dende non digo que sea o caso, pero outras persoas de outras esferas do Partido Popular que ese sí que visten traxe e ajustan de sair na foto, ademais con pulseiras, con bandeiras e demais, non se preocupan da situación da sanidade e non lles importa que os profesionais vayan a outros países cobrar, como vostede dixo, uns bons soldos, uns soldos dignos e adecuados á súa labor. Por eso, cando non hai persoal, non nos valen as promesas, nin ese tipo de justificacións, e por eso montamos, xunto con moitos veciños que se suman a esas películas que vostede alude, e que incluso aludía o voceiro do partido ou do BNG, entendan que me trabuque. Entón, esa é a cuestión e non outra. Dicíalle a xerente da área sanitaria, me parece buena idea. Evidentemente, non é boa idea, é un servicio necesario, é xusto que así haxa, e o que non vale é aludir a convocatorias, a culpar a falta de persoal ou outras historias, non?
Vostede ben o dixo, habendo condicións dignas, habendo uns xestores preocupados pola sanidade pública, a falta de persoal e os servicios dignos en todo o país poderían existir. Entón, a eso me remito. Nada máis e moitas gracias. Respecto a cosas que falou usted, aquí me parece a mí que o único que cuestiona as cosas é vostede, simplemente. Está cuestionando a voceiro do partido do partido do goberno, está cuestionándome a mí, a verdade que non comprendo. Explícolle por activa e por pasiva que a xente marcha, igual que marchou en outros tempos, para fora para buscarse unha mellor calidad de vida. Non hai máis. Marcha para fora para qué? Porque teñen mellor cualidades, porque en pouco tempo poden voltar para casa con mellores condicións económicas para a súa vida. Sí, é certo, marchan. E vostede faría o mismo, igual, se agora diga, mire, teño ahora un castillo para excavar en Escocia e van a ofrecer tanto diñeiro. Bueno, vostede marcharía. Ou non. Porque entonces, aquí entonces seríamos do género tonto. Xente que marchou, que hoxe en día son próceres ou son genios ou xente moi adiantada a nosa época, como pode ser Fuster, por exemplo, como un dos maiores referentes da cardioloxía mundial, e marchou para Estados Unidos. Por qué? Porque allí ofrecían condicións que aquí non se podían ofrecer. Entón, estamos en base, eu poderei gastar en base ao que teño na casa. Se non podo gastar, se eu non teño diñeiro para comprar 2 litros de leite, terei que amoldarme a un, non terei que amoldarme a 2. Porque entonces, se na miña casa entran 4 e salen 6, a miña casa vamos a ir como carallo todos. Iso é o que me refiro eu. Eu estuve facendo, fai 2 semanas, vai 12 horas seguidas. Por qué? Porque non hai xente. E había que darlle xente, atención, as urxencias non saleu ninguna sola sin atender. Ninguna sola. Todas as urxencias e algunhas urxencias, entre comillas, sin atender nin a primeira. Vale? Ahora, se ahora se fai un listado de xente que quere apuntarse ao ADO, ese listado vai para diante, solucionarase o problema do ADO. Ese é o compromiso que teño aquí. Pero eu non miro desde o punto de vista nin de xestor, nin político, nin nada. Estou buscando o mellor para aquí. A mí importa un pepino o como fan as cousas en Inglaterra, en Alemania, en Carallo 29. Isto, simplemente. Sin máis. Vale? Con isto acabo. Vou rematar dicindo o apoio do grupo e máis do grupo de goberno en xeral a moción, creo que é oportuna. Saen algúns temas sobre a mesa que parecenme interesantes e que se cadra darían para unha moción diferente, non? Porque se fala dunha mellora de que as condicións do persoal de atención primaria non son mellores. Eu creo que nós tamén poderíamos reclamar dos nosos gobernantes cos que teñen responsabilidade que melloraran os incentivos en canto a estabilidade, que foi un tema que saliu, en canto a posible discriminación positiva por traballar no rural ou traballar no ADO ou traballar con distancia. É dicir, daría hasta incluso para, no propio texto da moción, reclamar esas melloras se efectivamente surxen, se hai esa necesidade de incentivo para que veñan formar parte do ADO profesionais que queren traballar na cidade ou mesmo no estranxeiro. Eu creo que se melloramos os salarios, a estabilidade, as condicións xerais destes traballadores e traballadoras médicos, pois efectivamente poderían vir aquí. Eu creo que hai un tema importante que podería derivar nunha segunda moción ou nunha extensión desta moción para incorporar elementos deses se son realmente os que están facendo que non veñan profesionais a Rianxo en xeral. Imagino que non só a Rianxo, senón que a situación do ADO é global, por canto, forma parte, e eu creo que o menciona a moción, dunha estrategia 2019-2023 que o incorpora. Eu máis que a posible lo veo bien de Eloína, da señora xerenta, o que, por así decirlo, me fai confiar máis en que o ADO
ten visos de vir á nosa localidade é porque forma parte dunha estrategia publicitada, publicada, e que todos podemos ver se accedemos á páxina web do Sergas, onde hai un documento que se chama Extensión do ADO 2019-2023. Entón, confío en que ese anuncio que se fai ali, oxalá veña ao longo deste ano, ou máis tardar o que ven, pero confío en que forma parte dunha estrategia global dun goberno de implantar, e así o di, a nivel galego, o ADO que hoxe reclamamos para Rianxo. Entón, para min, ese é o elemento fundamental, máis alá da resposta concreta que, ou ben intencionada que lle poidan facer, é que, máis alá diso, forma parte dunha estrategia global duns administración sanitaria que entende que o ADO é positivo a súa extensión para todo o país e, polo tanto, vai tomar as medidas necesarias, imagino que incentivará como poida aos profesionais para que formen parte desa estrategia. É no que confío eu. Porque, evidentemente, eu tamén quería aproveitar para só facer unhas pequenas referencias a determinadas iniciativas que efectivamente se tomaron no seu momento. Xa me remito a unha primeira ano 2012 no Parlamento de Galicia do BNG, que facía referencia naquele entón a unha primeira petición que tivemos coñecemento na parroquia do Araño, con zonas de sombra que non recibían asistencia domiciliaria, e preguntaba as medidas do goberno galego ano 2012 para resolver esta situación de discriminación. E foi, ao longo de todos estes anos, sempre un tema recurrente das miñas entrevistas coa xerencia, ano 2017, un momento para tratar o tema da xerencia do ADO, a situación de atención domiciliaria enviada á xerencia. Ano 2016, un caso en Asados, donde prevía tamén unha xuntanza urxente coa xerencia para tratar no que atinxe a atención domiciliaria, e as últimas, por non estenderme no tempo, o 7/5, como van os trámites para dar cobertura ADO a esta zona de Rianxo. Sabes que levo tempo preocupándome deste servizo. Reitero, un mes despois, como está este servizo, porque efectivamente coñecía, e foi a resposta que nos últimos anos me deu a xerencia, de que había unha estrategia global de implantación do ADO. Por iso, con toda comodidade, iba a decir, sumámonos a esta demanda, porque entendemos que é unha demanda necesaria e que queremos ver o que é unha estrategia plasmada pola propia Consellería na súa páxina web, nos documentos internos da xerencia. Constame de que isto está en marcha e que, evidentemente, eu creo que, ademais, no caso de Rianxo hai razóns que explicarían que fora moi rápida a súa implantación. Falaba antes a concelleira de que a distancia, efectivamente, hoxe 25 km, 30, 40 pola autovía son igual que 25, 10 nalgúna outra estrada do país. O sea, estar noutra provincia donde non hai autovía, pois igual 10, 15 km tardas máis que en chegar aquí a Rianxo. É dicir que o tema distancia agora non é tanto, senón o tempo de atención, e así tamén mo teñen trasladado, que hai unha, non sei se chamaron as isocronas ou un término así técnico para explicar ese período medio de distancia donde efectivamente empeza a non resultar, entre comillas, difícil, ou que é máis difícil a atención, non? Pero, xa digo, eu confío que a estrategia plasmada pola propia Consellería que responde a esta demanda, que eu creo que vai ser unánime de todos os grupos de Rianxo, se vai plantexar para que sexa unha realidade sin esperar a 2023. O sea, sexa algo que poidamos ver entre este ano, ou sexa a máis tardar o que ven, solventando un pouco eses temas que eu creo que son recurrentes tamén cando sae un tema sanitario, que son por que marchan se non lle podemos ofrecer permanencia, non concatenar salarios ou contratos das veces dun día, de horas, de noites, etc., etc. Temos que dar estabilidade aos profesionais. Eu atrevo-me a decir tamén que teñen que estar, pois seguramente igual, máis incentivados económicamente para viren a outros lados, evidentemente con incentivos tamén que ás veces se dan
por facer traballo no rural. Para min é importante tamén que teñamos unhas boas condicións laborais para o persoal. E xa digo, en todos estes anos foi un traballo recurrente tamén desde o Goberno falar, estar en contacto coa xerencia para que se cumpla o que é un acordo dunha estrategia global que esperemos que poidamos ver. Por iso, vamos someter a votación. Votos en contra, abstencións, votos a favor. Queda aprobada por unanimidade a proposta. Ben, pasamos ao seguinte punto do orden do día, xa son os rogos e preguntas. Ten a palabra o voceiro de Rianxo en Común. Continuamos. Sí, gracias, alcalde. Empezamos pola parte de rojos. Un máis relativo ao que falábamos xa nun pleno anterior, relativo ao servizo de atención de animais abandonados. O rojo ten por obxectivo instar ao grupo de goberno a iniciar a licitación do servicio, unha licitación que entendemos que se debería ter producido antes da adxudicación, entre aspas, dese servizo a unha nova empresa recentemente, e para iso solicitamos a convocatoria da comisión pertinente para abordar, insisto, esa licitación da mellor maneira posible e con ese diálogo do que hoxe falamos en repetidas ocasións. Ademais, entendemos dentro do noso grupo que esa convocatoria debería ir acompañada da elaboración en paralelo, por iso o traemos aquí, para que ambas cousas, de ser o caso, poidan ser abordadas de maneira conxunta, da elaboración dun plan de xestión dos animais abandonados que aposte claramente por minimizar a taxa de abandono, por un control efectivo sobre a cría e a venta irregular de animais, por unha política de sensibilización e vigilancia activa sobre a identificación de animais, por mellorar o benestar animal e por garantir a sostenibilidade económica do Concello. Este sería o rojo que trasladamos. Xa no apartado de preguntas, o pasado mes de marzo o Pleno aprobou unha moción de Rianxo en Común que recollía os acordos que paso a ler. Dar os pasos necesarios para ofertar os postos desocupados do mercado de maneira gratuita para que poidan ser empregados por aquelas persoas que carecen de local comercial. Mellorar a señalización do mercado e do parking gratuito que ten debaixo e activar unha campaña de difusión tanto do propio mercado como dos produtos que nel se venden. Estudar a posibilidade de fomentar o consumo no mercado, facilitando que as persoas que fagan compras nel e superen un gasto mínimo poidan deixar os fillos na ludoteca de maneira gratuita. Como dicía, esta moción foi aprobada polo Pleno, mas tamén acompañada de valoracións positivas por parte dos grupos do Goberno. Queríamos saber que pasos se deron para levar a cabo os acordos adoptados daquela. Por outro lado, fai unhas semanas, houbo, diante desta Casa Consistorial, unha concentración na que participaron un número importante de comerciantes, e a dita concentración, a Conselleira de Comercio e a Tenente Alcalde respondeu, entendemos que cunha afirmación pouco afortunada, que, entre aspas, dixo, flipaba ca xente, dado que a Consellería daquela non foi cesada de maneira inmediata, debemos entender que a Alcaldía comparte tal valoración, mas agradeceríamoslle que hoxe aquí nos aclarara esta máxima. Por outro lado, unha vez máis, temos que tamén falar da ausencia de socorristas nas praias de Rianxo. É un tema recurrente neste pleno. Entendemos moitas das
das xustificacións que tamén de maneira recurrente se dan á súa ausencia, incluso moitas delas as podemos compartir. En todo caso, as consecuencias son evidentes e pensamos que as deberíamos tratar de atallar para que non se produciran, a pesar, insisto, das dificultades que somos conscientes de que se atopan cada ano para activar o dito servicio. A pregunta sería se de cara ao ano que ven, e aínda tendo en conta as ditas dificultades, teñen pensado tratar de remedialas para que o resultado sexa que non hai este servicio nas praias de Rianxo. E, por último, unha pregunta relativa a unha cuestión que observamos nos decretos da Alcaldía relativa a unha importante compra de glifosato. Recordamos que este produto non pode ser empregado no noso Consello tal como foi acordado neste pleno, por tanto, sorprendeunos a dita compra e queríamos saber cal é a súa finalidade. Nada máis e moitas grazas. Parte dos concellos, algúns deles incluso con bandeiras azuis, están retirándoas porque non hai Porto do Son, non se completa en Boiro, non se completa en Ribeira, non se completa tal, e completan algúns concellos que poñen cantidades adicionais. Eu xa expliquei no seu día que un equilibrio das cantidades adicionais implica que, a partir do ano que ven, se nós chegamos ao que hoxe é o salario de Boiro ou Sanxenxo, o ano que ven, eles un pouco máis. E nos vai obrigar a nós un pouco máis. E que iso tamén ten desequilibrios internos. Ao final nos podemos encontrar que un socorrista que ven traballar 1 ou 2 meses cobra máis polo seu traballo nos meses do verán que algún profesional do Concello de Rianxo que traballa aquí. Esas cousas crean tamén un malestar interno. Nos intentamos formar, recordo varios cursos de formación, algún deles no propio Rianxo, para que houbera profesionais de Rianxo formados coas novas normas. Participamos de cursos da Deputación para que tamén haxa persoal formado. Por alguna razón non están vindo aquí e estamos tendo dificultades en facer a proposta. Eu intentaremos volver outra vez a darlle unha volta importante ao que pode ser, pero creo que o máis doado sería que mudara a propio decreto de socorristas a administración que creou o conflito. É dicir, se hai un antes e un despois dun decreto dunha administración e a partir dese todos temos dificultades para incorporar os profesionais, os socorristas para esta actividade, non sería lóxico que alguén o que creou o decreto e o conflito e a dificultade lle dera unha volta tamén a isto? Pois igual sí. Eu tamén propuxera en algún momento, e aínda que soa mal decilo,
intentamos primeiro contratar persoal propio, plantexei tamén que pudéramos destinar esa cantidade a contratar unha empresa para, polo menos, cubrir a través dunha empresa, porque unha das dificultades é que haxa persoal desocupado e, sin embargo, hai socorristas que están estabilizados en plantilla, empresas como podera ser a propia Piscina de Rianxo, de que podéramos recurrir aos seus servizos para paliar durante o verán este traballo. E logo seguiremos un pouco indicando. Pero hai unha vía que é moi perigosa, que é a que falaba antes. Melloremos as condicións do persoal, fagamos máis atractivo, pero nos vamos a encontrar, vale, igual o primeiro ano collemos de sorpresa e resulta que, en vez de dar 2 meses, ofertamos 3. En vez de ofrecer 1.000 e pico euros, ofrecemos 2.000. Estou seguro que ao ano seguinte, eses 3 meses e eses 2.000 euros, outro concello poñerá máis alto, obrigándonos a nós a outra vez seguir subindo nunha dinámica de subasta ou do mellor postor. E eu creo que esa dinámica non é boa. En algún momento alguén terá que ter algún problema para seguir subindo e crecendo esta dinámica, e eu creo que sería máis factible sentarnos e ver que é o que está pasando, por que desde que cambiaron o decreto está habendo dificultades en tantos concellos para cubrir as prazas de socorrista no verán. Porque nós estamos facendo un chamamento comarcal, estamos facendo un chamamento provincial, estamos facendo un chamamento, ás veces incluso galego, para cubrirmos as prazas nas praias de Rianxo. E non o estamos conseguindo. Ou conseguimos unha, pero evidentemente unha, 2 persoas non cubren un servizo. Necesitamos máis xente. Entón, ben, xa digo, por activa e por pasiva se intentou desde a organización, incluso de formación propia gratuita, para que a xente que acudir a eses cursos de formación titulados pola Federación puideran acceder, pero foron, ao final, iba a dicir, traballamos po inglés, non, están mellores formados, pero marcharon para outros concellos. Entón, é unha situación complicada. Concentración comerciantes, que comentaba antes, eu creo que moitas veces a resposta mellor é a resposta coas actuacións e coa acción. Coa acción, se quere contestar a propia dinámica, eu só quería dicir que despois desa concentración por parte do equipo de goberno hai hoxe un punto de orden do día que fala dunha actuación concreta demandada polo colectivo que se puxo sobre a mesa. Entón hai vontade de escoitar, hai vontade de chegar a acordos e hai vontade de ouvir. Alén do que poderán ser outro tipo de comentarios que eu entendo ademais non son evidentemente representativos. Estou casi convencido que será algo que diga ela mesma, porque pode ser sacado do seu contexto ou incluso, todos somos humanos e podemos ter un momento, pero que o diga ela porque eu non vou poñer na súa palabra. Sí. Se me permite, quería explicar. Por suposto, usted acaba de poñer supoñer que a miña expresión, que eu creo que é habitual, ese verbo hai anos non usábamos, nin existía, agora é fácil de que nos salga da boca, a min sáleme varias veces. Esa expresión, primeiro quero dicir que eu foi a raíz de ler, a propósito desa noticia, un comentario no que eu entendía que non se estaban valorando, como dicindo todas as cousas que dentro do goberno estaban facendo, un escaparate, como menospreciando, un non sei que. Entonces, eu foi aí cando dixen. E agora, quero dicir, puxeno e non estaba poñendo no comentario de Facebook, porque, como vostedes saben, non sou moi activa en Facebook. Entonces, nese momento, mandeino, e no momento, pero que no momento instantáneo non é que alguén me dixera, puxestes aí eso, retira, ou non. No momento, borreino, o sea que eu parece que tamén son importante, captúranme eso e tal. Despois pensoume non haber dixo, pois o que debín de facer é flipo coa xente por isto. Non era porque se estaban aí manifestando, que eu creo que nadie ten que decir, se alguén donde sea aquí ou onde me estén escoitando, que o diga, creo que eu son respetuoso ca xente. De inicio pareceme que o respeto entre todos pois é o básico e por suposto eu tería as miñas razóns de criticalo. Para min, e a xente, por suposto, de manifestarse como fixo, e libremente,
Quen quixo estuvo aí, e se eso sirveu para algo, volvo a dicir, benvido sexa. Pero quero deixar moi claro que non era por esa concentración, senón que era a raíz dun comentario que eu entendía que estaba ou mal entendendo ou mal, quero dicir, facendo demagoxia para que a xente que depois entra, pois irá nese sentido. E ora, aproveito, permítame que yo diga, eu, no momento que vin que estaba facendo eso, que eu pensei que estaba falando coa persoa que estaba tratando ese tema, foi instantaneamente, sin que nada me dixera. Non borrei pos como vostede ten posto e despois de unhas horas estar posto ali, borrou porque realmente era inadecuado, sabes? Cousas que estaba poñendo que tiña que ser do ámbito da intimidade de reunións algunhas nos que vostede xa sacaba esa información. Entón, eu non quero máis entrar en polémicas, simplemente agradezolle que sacara o tema para que poda explicarme. Digo que dixen eso a propósito deso e que despois me pesou non haber dito digo isto por isto, por isto, por isto. E quero que quede claro, non era criticando a xente que se estaba aí manifestando, que me parecía que era unha medida que eles pensaban que era efectiva. E ojalá o sea. Simplemente eso. É un fallo tano calquera, por suposto, que eu non suelo comentar en Facebook. E foi un fallo que borrei ao minuto, que era o minuto non. Ao segundo, no momento que me dei conta borreino, pero xa me capturaron, o sea que realmente son importante, hai xente que está pendente desas cousas. Bueno, eu sigo insistindo que hai que ter cuidado, efectivamente, niso, evidentemente, que unha das propostas que a campaña de bonos está hoxe encamiñada, é dicir, sinal de que sí que hai unha atención aos grupos de comerciantes nas súas propostas, no seu conxunto, para encamiñalas, e eu creo que esa é a mellor resposta. No que fala de postos desocupados do mercado, estamos prácticamente a piques de aprobar en Xunta de Goberno a convocatoria pública da oferta de postos. Solucionouse unha pequena discrepancia, falouse con algunha das persoas posibles aspirantes para anunciar as posibles medidas que pudera haber para ver se eran do seu interese nesas condicións, sobre todo unha que ten que ver co pago único e anticipado polo tempo total do concurso, que é algo que figura no concurso dos postos. Un pouco entendemos que estamos encamiñándonos e a idea que temos é que na próxima Xunta de Goberno, falo dentro de 5 ou 6 días laborais, pois poidamos aprobalo para comenzar a conta atrás da implantación deste e máis postos. Aproveitaremos tamén a campaña de apertura para facer o que nos reclamaba de campañas de consumo. Intentaremos facer o máis atractiva o concurso en sí para que sexa apetecible non só para unha persoa que sabemos que quere vir, senón para o conxunto de persoas que queiran acceder aos diferentes postos desocupados. Tamén quero dicir que, efectivamente, por parte da anterior a Concelleira de Comercio, Adelina Cés, fíxose tamén un importante traballo de posta a punto de diferentes postos, é dicir, que a vontade do Goberno municipal sempre foi mellorar no posible as condicións do propio mercado, e se fixo no seu día pois un traballo de mellora de varios locais que estaban sin uso para poñelos ao día e podelos precisamente sacar a concurso. Entón, grazas a ese traballo anterior e ocuparse de ampliar esas instalacións, pois se van poder ofrecer varios postos, junto a outro, pois labores de ornato que se fixo dentro do mercado. Sí que intentaremos seguir mellorando esa sinalización. En algún momento xa se ten tamén encargado a un arquitecto a valoración dun orzamento xeral de mellora do propio parking para tamén un pouco axudar neste sentido. No que ten que ver o Servizo de Atención a Animais, a licitación do servizo, efectivamente, terá que sair a licitación, pero eu sí que, ademais de explicar o da licitación, sí que creo que é importante coñecer que se ven a principios de ano nun momento complicado de abandonos e nas instalacións que estábamos, roldábamos os 40 exemplares de cans abandonados. Neste momento
temos 12. É dicir, prácticamente entre 26, 28, 30 adopcións de cans. É dicir, que pasamos dun sistema que prácticamente non conseguía adopcións a un sistema que si está a ter éxitos, por canto rebaixamos sustancialmente o que son as adopcións dos cans abandonados do Concello. Entón, para min tamén é importante que esteamos nunhas instalacións, sobre todo para poder desde aí facer ese concurso, pero dame garantías que esteamos cun sistema, cun grupo de cans, entre comillas, razonable para xestionar a súa adopción e non nos termos numéricos que estivemos pois nalgún momento que era prácticamente inviable o sostemento desta actuación. Agora, con 12 cans, algúns gatos, con iso é máis doado plantexarnos melloras de licitación, melloras tal, pero que o paso que se deu de 38, 40 cans a 12, pois é unha certa garantía de que estamos cunha empresa seria e que podemos acometer ese concurso novo pois con certa garantía de que alo menos estamos nun camiño positivo e sustentável de atención aos animais. Entón, bueno, pois, desde esa base, desde esa tranquilidade que dá neste momento ter ese número de cans, pois evidentemente faise máis doada o que poida ser a redacción dos pregos acordes que falen desa atención integral, pero sempre buscando un pouco un sistema efectivamente sustentable, de atención aos cans legalizado, de unha estrategia global de adopción, etcétera, etcétera, que son un pouco de benestar animal, que son cousas que todos desexamos, non? No momento no que estamos, pois, polo menos dá para ser máis optimista en canto ao número no que nos movemos de animais abandonados no noso Concello, con determinados servizos que antes non había, de veterinaria integrado no pago, de lacería, etcétera, etcétera, que, bueno, pois mira, a hora de sacar unha licitación, desde logo, é moito máis ventaxoso e dá unha certa tranquilidade que, magoadamente, en algún momento non tiñamos. É mágoa porque con toda a boa vontade que había por parte da anterior empresa, pois efectivamente non era unha empresa especializada no que é a atención e, aínda así, buscouse que chegou un número que era absolutamente inviable, corrixiuse e desde esa corrección eu creo que hai razóns para ser máis optimista en canto a unha licitación pois máis acorde ao que é o benestar dos animais e o que é tamén pois a sustentabilidade do modelo para o Concello. Ben, dito isto, pois pasamos a darvos, anúnciovos que seguramente estamos tentando que haxa un pleno en agosto. Vale, entón anunciarémoslo oportunamente, tanto que poidan ser as comisións de traballo como tamén o contido do pleno, que terá que ver, sobre todo, cos orzamentos e intentaremos chegar a eles e poderos aprobar, que antes mencionou na exposición. Aproveito este momento tamén para mencionar ese feito de que, aínda que agosto non é un momento de plenos ordinario, sí que é un momento de plenos, neste caso extraordinarios, e a vontade é de achegarnos a ese pleno extraordinario e poder chegar co proxecto de orzamentos que dará cobertura a algunhas das demandas que se plantexan normalmente nestas sesións plenarias. Así que moitas grazas e esperemos vernos axiña.